Epa! Non vai. No, irá. Vai o lobo cando empeza, non sei que día Vai, cando vai ó. É o ruso, Cada casa que Que tu? Gracias, non quero. Debe empezar esta semana. Sí, eu. Hola. Oh, pero vos xa por dos. A ver, No, trae capotamos por dos. Inda quedaría outro pouco. Ai, que fresquiño fai. Sí, pasa. Inda queda outra pouquiña ali. Quen é outro que tome dela? A ver, sí, home, sí, se non carallo. A. Vou ter que lle cambiar o nombre para que o outro non dixa que así. Buenos días. Hola, buenos días. No, o feo non lle cae nada. Pero distinto. Sí, eu sempre. Non se dice distinto. Ninguén di que non. Thank you. Pero alí Aquí é unha todo vergüenza. organizado. Aquí é unha vergüenza. Sí. Aquí non hai nada. Mira. Cultura nin educación, nin organización. Cuando No, que está pasando? Pregade, irmãos, para que este sacrificio que meu e tamén voso sexa ben acollido por Deus Pai omnipotente. Señor, ti deixaches a Virxe Santa María como nai piadosa cando estaba ao pé da cruz de Xesús. Rogámosche que acolla as plegarias e ofrendas que na súa festa presentamos para a loubanza do seu nome. Por Cristo noso Señor. Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. Verdadeiramente é digno de xusticia, é noso deber e salvación, darche gracias, Pai Santo, Deus Todopoderoso Eterno, por Cristo, Señor noso. Con amor celebramos a súa morte. Con fe viva proclamamos a súa resurrección, coa esperanza firme esperamos a súa volta gloriosa. Por iso, cos anxos e cos santos, louvamos dicindo con alegría. Bendito de verdade sexa Xesús, o teu enviado, o amigo dos pequenos e dos pobres. El veu ensinarnos a maneira de te querermos e de querérmonos uns aos outros. El veu arrancar do corazón dos homes o mal que tolla a amistade e o odio que non nos deixa ser felices. El prometeu que o Espírito Santo estará sempre connosco para que vivamos a túa mesma vida. Deus noso Pai, pedímosche que nos mande o teu Espírito para que esta ofrenda de pan e viño sexan o corpo e o sangue de Xesús noso Señor. A véspera da súa morte, el manifestou o teu infinito amor, pois estando sentado á mesa cos seus discípulos, colleu pan, deuche gracias, partiuno e déullelo aos discípulos mentres dicía: tomade e comede todos del, pois isto é o meu corpo que será derramado por vós. Colleu tamén o cáliz, cheo de viño, rezou dándoche gracias, e pasóullelo a cada un deles dicindo: tomad e bebede todos del, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza, nova e eterna, que se vai verter por vós e por todos os homes para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de min. Velaquí o misterio da nosa fe. Lembramos agora, Pai bo, a morte e resurrección de Xesús, o Salvador do mundo. El entregouse nas nosas mans para ser a víctima que ahora che ofrecemos e que nos leva ata ti. Escóitanos, Señor noso Deus, danos o espírito do teu amor aos que participamos nesta comida, que cada vez esteamos máis unidos na túa Igrexa, con Papa Francisco, con noso obispo Leonardo, que sexamos todos un só corpo para a túa gloria. Non te esquezas dos que queremos e daqueles que deberíamos querer máis. Lémbrate dos que se foron en paz desta vida e acólleos con amor na vida na túa casa. Xúntanos un día onda ti, coa Virxe María, nai de Xesús e nai nosa, para celebrarmos no teu reino o día eterno. Daquela, todos os amigos de Xesús xa cantar un canto sin remate. Por el, con el, en el, a ti Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor, toda gloria, por sempre eternamente. E sentíndonos irmãos de verdade, recemos confiadamente a oración que Xesús nos enseñou. Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome, veña o teu reino e fágase a túa vontade aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. Líbranos, Señor, de todos os males e concédenos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola túa misericordia, debamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentre esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Señor Jesús, que lle dixeches aos teus apóstolos: déixovos a miña paz, douvos a miña paz. Non mires para os meus pecados, sino para a fe da túa Igrexa. Dinando darlle a paz e máis a unión, acordo ca túa vontade. Concédelo tú, que sendo Deus vives e reinas por sempre e eternamente. Que a paz do Señor sexa sempre con vos. Como irmáns podémonos dar fraternalmente a paz. De Xesús, o amigo dos pequenos, dos pobres, que pasou pola terra facendo ben. Hoxe nos di a todos: felices os convidados a participar na cena do Señor. Señor, non sou merecente de que entres no meu fogar, mas unha palabra túa abonda para me salvar. Oremos. Señor,